Cumpríronse as malas expectativas e a volta ao traballo dos mariscadores de Noia constatou a escaseza de recurso, especialmente de berberecho. Hecho moi pouco. Japónica, penso que todo o mundo colleu o tope, a japónica. Babosa pouca, fina pouca, berberecho pouco. E berberecho hai pequeno, pero non hai moito que non dá a talla, igual unha persona colle 2 kilos, máis ou menos 2 ou 3 kilos e nada máis. Quen nos colle os 3 kilos, hai quen colle 1 kilo e 2, e colle un pouco máis babosa, a flote, bueno, pero máis ben a japónica, ben os topos, outros moi pouco, non? Tampouco axuda tampouco a mortandá e as riadas que tuvemos, porque hoxe detectouse un pouquiño máis mortandá no tema de babosa e máis japónica, porque, bueno, os xoves abriron as comportas para o venres, abriron bastante, 1 metro e algo, tocou un pouquiño máis a xapónica, sobre todo a babosa, non? Xa partían dun mal escenario cando botaron o peche tras a campaña de Nadal, que se veu agravado pola mortaldade do marisco ante a abundancia da auga doce. Nada, fatal, pero xa sabíamos como iba a ser porque xa acabamos mal. Entón, o empiece tamén é mal. Isto tiña que cerrar para a próxima campaña, terá algo así. Nada, así non temos nada. E, ademais, o que morreu xa non había. E o que morreu xa non queda nada. Queda a playa, pero sin nada de nada. Moito traballo e pouca cousa. Isto nada. Xa non deberan de haber aberto, pero nada, pouco. E máis hai moito morto. A meixa e todo, pouco, Podía ser mellor, pero bueno, bastante ben. O pouco collémolo da japónica máis do berberecho, penso que tamén, a fina non, pero bueno, bastante ben. Sempre hai quen aporta unha visión máis optimista, polo que dende a confraría confían en poder seguir a traballar un mes para estirar o que queda de campaña. Traballar un mes se nos deixa a chuvia, porque igual hai que parar algúns días se chove moi intensamente, e cerrar a campaña dentro dun mes aproximadamente e empezar a outra en setembro. A mediados de marzo botará o peche unha das peores campañas que recorda o opósito noiés, marcada pola escaseza de recurso, a caída da demanda e a baixada dos prezos por mor da pandemia.